Tivemos unha sesión puramente de recuperación, non? Para os que xogaron máis tempo, un poquinho máis de traballo para os que non, pero bueno, recuperándonos dese esforzo físico, mental, non? De estar en un partido pois como que foi o de onte, pois moi exixente para todos, non? Pero bueno, vamos a adestrar mañán antes de marchar e vamos a ver como está realmente a xente mañán, non? Hoxe, bueno, pois eso, un pouco de recuperación. Sí, bueno, eso é a cara positiva, non? Que non houbo ninguna lesión de ningún futbolista que participara onte no partido. Bueno, seguimos aí ca recuperación de Lamelas, o resto, bueno, salvo os sancionados, pois están todos disponibles. Eu creo que mentalmente sí chegamos ben, non? É dicir, no senso de que competimos moi ben frente a unha primeira división, que fixemos moitas cousas ben, non só competir polo feito de estar no marcador, sino polo que propuxemos, polos momentos bons que tuvemos. Bueno, ese é un lado positivo, non? Vamos a ver como nos afecta físicamente. Bueno, aí tamén temos o fondo de armario que hai no plantel, non? Para poder variar varios futbolistas. Bueno, ser capaces de recuperar esa mellor versión nosa en Liga, non? Que, sobre todo, o día do Navalcarnero me quedou aí un pouco de mal sabor de boca, non en Adarve, que aí estuvemos ben, pero, bueno, perdimos, bueno, por definición, digamos, porque nós tamén tuvemos as nosas opcións, pero sí que o día do Navalcarnero era un pouco máis preocupante. As boas sensacións do miércoles, a ver se somos capaces de trasladalas ao sábado, non? En Avilés. Creo que temos que volver a recuperar as boas sensacións nosas defensivas, non? A nivel defensivo de antes do partido da Adarve, que, bueno, co de Copa, co Tudelano, levábamos 3 partidos sin encaixar, non? Estábamos moi fiables a nivel defensivo. Bueno, despois xa sabemos que a nivel ofensivo, cando estamos ben, temos moitos recursos, moitas variantes diferentes, e que o equipo, bueno, aí sempre é difícil que non cree situacións, que non sexa capaz de dominar, non? Entonces, bueno, co Avilés vamos a topar un partido no que, bueno, temos enfrente un gran rival que non está tampouco nun gran momento, bueno, é saber aproveitar os momentos dese partido. É un equipo que está feito para ascender, non? Con dous moi bons dianteiros, sobre todo, bueno, a mí me gusta moito Natalio, non? Con Vidarreta a medio campo, con Cedric por fora, bueno, un equipo que ten desequilibrio, que ten gol, non? E que está chamado a estar nos postos altos da clasificación, non? É certo que agora tuvo un cambio de adestrador, só tuvo este primeiro partido fora da casa que foron capaces de gañar. Bueno, vai a debutar, digamos, como adestrador, como local. Bueno, pois hai algunhas dudas do que pode facer ou o que pode cambiar, non? Pois sempre que hai un adestrador novo hai ideas diferentes, entonces, bueno, pero sabemos que enfrente hai un equipo con un objetivo clarísimo, non? Que era cambiar de categoría, poder ascender, non? Bueno, na súa casa é máis combinativo que directo, pero é certo que é un equipo que pode alternar o que alternaba hasta ahora, non? Pero, bueno, como local no seu estadio, pois é un equipo que quere elevar o peso do partido, que se ve moitas veces obligado, pero que tamén o quere facer e que ten futbolistas para facelo, non? Outra cousa que despois, bueno, pois sacara máis ou menos rendimento ou estés máis ou menos acertado, pero na proposta é un equipo, bueno, que quere dominar. Nós o que necesitamos é volver a ganar, non? Cando levas 2 partidos de Liga perdidos consecutivos necesitas volver a ganar ou a puntuar, bueno, polo menos para chegar a este parón de vacacións, non? Pois mellor de puntuación do que estamos, non? 22 ou 24 puntos, pois estaría ben a falta dun partido para terminar a primeira volta, non? Pero, bueno, máis alá de mirar máis arriba ou máis abaixo, ahora se trata, pois eso, de acabar o último partido antes das vacacións, que nos dé máis puntuación da que temos. Se son 3 con 24 puntos, faltando un partido para terminar a primeira volta, pois estaría moi ben. Sí, a ver, ao final xogas ben ou queres xogar ben para gañar, non? Entonces, cando, repito, levas 2 jornadas sin facelo, buscas esas sancións outra vez, non? Para ver esa imaxe máis fiable do equipo que traballa con máis confianza, non? Porque as derrotas pois sempre afectan, así que temos que cortar esa racha, así que vamos a cortar e vamos a ter ese parón, pero sobre todo pola puntuación, non? Porque, bueno, acabar con un punto máis dos que temos ou 3 máis dos que temos nos dá, bueno, creo que un posicionamento para
para afrontar o último partido da primeira volta e toda a segunda, eu creo que é unha boa posición. Un equipo que pode sufrir si lle quitas o balón, si eres capaz de atacarlle, bueno, tamén un equipo que defensivamente tenga os, bueno, iba a decir, os seus problemas, que encaixa gol, bueno, que sobre todo na súa casa que se faga o partido longo, non? Que non o podan abrir rápido, eles sempre necesitan sumar de 3, bueno, xogar un pouco con esas necesidades do rival. Sí, é lógico, non? Sempre hai algunha, e agora, pois con esta carga de minutos, é normal que volvamos a variar e que, bueno, pois que entren 3, 4, 5 futbolistas que non participaron na Copa para refrescar un pouco o equipo e, bueno, ser capaces de competir ben en Liga. A verdade é que é para todos complicado, para os propios futbolistas tamén desconectar unha competición a outra, do que viviron a realidade da Liga, para xestionar pois os minutos, os momentos dos futbolistas tamén para nós tamén é complicado, é un aprendizaxe, adaptarse rápido, ser capaces de desconectar, non? De unha cousa para outra, de fixar rápido o novo objetivo, bueno, sabendo que este é o último esforzo, vamos a decir, hasta as vacacións, non? Hasta o parón de Liga e tal, entonces, bueno, vamos a facelo con toda a confianza e, bueno, creo que somos capaces de desconectar, non? De unha competición a outra. Foi bonito mentre durou, non? Como se suele decir, foi unha gran experiencia, creo que o equipo deu unha imaxe moi boa, pero xa pasou, non? Isto, por desgracia, ademais, pois prácticamente non temos ni 48 horas, xa estamos, non, do partido, así que, bueno, isto vai a todo o trapo e nos vai a vir ben o parón, eso sí que eu quero a todos, non, para desconectar un pouco. Sería ideal, non? Eu, bueno, teño moita confianza, espero que traigamos os 3 puntos. Repito, que nos van a poñer en 24 faltando unha xornada para terminar a primeira volta con unha puntuación moi boa. Eu creo que ese é o objetivo que temos que ter, non? Ir a gañar, bueno, sin moita máis preocupación, olvidándonos xa do que pasou, e ir a polo partido e despois, eso, parar un pouquiño.